Neste vídeo vais explicar un exemplo para facer un análise cluster xerárquico con R. Teño colocado o material de código baixado da web, do tema 2b, o código, exemplo 1 e exemplo 2. Con eso abro desde o proxecto e vou usar sobre todo dúas cousas. Un esquema xa montado que se chama template, no que ir colocando os distintos códigos en función de cada paso, e despois a chuleta de cluster. Abrirei tamén para comentar as variables o ficheiro do exemplo. Entón, nese cluster, estos son parámetros, estos son os paquetes que podo usar. Quizás algún non use este, por exemplo, que a mí me está dando problemas. Entón empezo así a análise cluster. Primeiro, definición do problema dos obxectivos. O obxectivo vai ser, a partir dos datos dos valores do IBEX, 35 valores máis os propios do IBEX, facer agrupar eses valores por distintos parámetros relacionados co risco, como son, aquí se pode ver, escollen a curtose, a asimetría e o coeficiente beta. Vou mirar que grupos de valores se forman a partir desas tres variables, como se asocia e cantos grupos se poden facer. Existen varias outras que me poden axudar a interpretar e a entender como son eses grupos. Usarías nunha análise a posteriori como medio de interpretación, pero o que é análise en sí só vou usar estas tres. Entón, con eso xa teño a definición do problema. Deseño de investigación. Que vou aplicar? Vou aplicar a análise xerárquica e vou usar o método de Ward. O método de Ward é o que me acostumbra a dar grupos máis homoxéneos. Os outros teñen unha tendencia grande a facer grupos demasiado pequenos, formados con atípicos. Quizás pode chegar a aparecer 2 ou 3 grupos de un solo dato. Eso non é o obxectivo. O obxectivo é precisamente agrupar afinidades, a ser posible en grupos de tamaños parecidos. De aí que pretenda usar Ward. Outra decisión que teño que tomar: distancia. Pois usaría Euclidia, é máis habitual, porque son datos numéricos. Se fosen cualitativos, a cousa cambia. Teria que usar unha distancia específica. Ben, entón comenzo a cargar os datos. Teño os datos aquí no ficheiro Rdata. Xa teño a chuleta da lista porque a creei a partir dese exemplo. Outra cosa máis que non comentei: vou usar unha serie de funcións preparadas que teño nun ficheiro de código funcións cluster. Ben, podo cargar e apareceme unhas variables datos listos. 36 observacións, IBEX e os 35 valores e 10 variables. Varios tipos de medidas,
son todas numéricas, pero esta posee que el número de veces que o valor en 4 anos, o número de anos que cada valor ganou o IBEX en retornos, podría usala como atributo, transformándoa en cualitativa. Aquí non o farei neste exemplo. Ben, de aquí necesito a 2, 3, a 3, 4 e 5, perdón. Entón, vou colocar aí. O que vou facer é xa separar as 3 que vou usar das que usaría como interpretación. Tamén xa o teño preparado, senón teria que modificar estes valores. Entón, variables é o obxecto que vou usar para os cálculos. Unha vez preparados os datos, ou cargados, máis ben, van necesitar outra preparación, analizo o cumprimento dos supostos básicos. Dado que é un método descriptivo, pois non necesita normalidade, nin a elasticidade, nin as historias habituais que usan os métodos inferenciais, pero sí me vai interesar a multicolinearidade, que non exista relación alta entre as variables, posto que se dúas variables están relacionadas, tenden a agrupar, tenden a montar os grupos en función dos seus valores, e perden importancia os demais. O ideal é que a correlación entre cada unha das variables sea baixa para todas. Da mesma maneira está o problema dos atípicos, porque os atípicos poden afectar a formación de grupos. Entón, é necesario estudiar previamente se existen e ver que problemas poden producir. Ás veces é simplemente que un grupo se forma por un atípico, pero existe a posibilidade de facer a comparación con ese atípico ou sen el, a ver que resultados dá. E se non dá resultados moi cambiantes, mantéñense os grupos igual, mantéñense os atípicos dentro da análise. Finalmente, outra decisión é a de tipificar os datos, porque os datos poden ter dimensións moi distintas, poden ser entre 0 e 1000 ou entre 0 e 1 ou como sea. Entonces os valores máis grandes tenden a facer os grupos, tenden a impoñerse sobre os valores máis pequenos, de aí que sea interesante tipificalos para equilibralo. De todas formas, é o recomendable, moi recomendable, pero pode haber excepcións, pode haber ocasións nas que si nos interese manter eses valores para ver como funcionan na análise. Entón, na práctica, para a correlación entre variables é moi cómodo un correlograma que está na library Corplot. Se o carguei ao principio, se non me equivoco, sí. Infórmame que a correlación é baixa. A máis alta é a de menos 0,11 entre a simetría e beta. Entón, vanse influir pouco entre si as variables. Atípicos, diagramas de caixa. Aquí vemos o problema das dimensións. Acortouse toma valores moito máis grandes que as outras dúas variables. Por lo tanto, vou facer tamén os diagramas de caixa para a simetría de beta por separado. En principio, na cortose que se ve que hai dous atípicos. Vou nos deixar porque podo supoñer que porque é unha distribución con colas grandes e quizáis non me afecten demasiado. Se ese problema a posteriori refaría o estudio, pero vese claramente que cortose é unha variable con moita simetría á dereita. De feito, non hai valores con cortose negativa. Ben, que pasa cas outras dúas? Mais ou menos xa se ve, pero vese máis claramente
se o aumentamos. Valores beta, todos positivos, sen atípicos, e na asimetría se hai 4 valores atípicos, 2 arriba e 2 abaixo. Tamén parece ser que forman parte dunha distribución con colas largas, grandes. Bueno manter. De feito, posiblemente me acaben formando un grupo estes 4 valores. Debería decidir a posteriori se refacer o traballo con eses, sin eses datos, ou simplemente modificar o número de grupos. Pero en principio pareceme aceptable probar. E finalmente tipificar os datos para empezar a calcular. O que vou facer é manter o obxecto variables cos valores orixinais para despois facer análise dos grupos. E vou crear un obxecto variables tipificadas, variables scale. Ademais vou dar a estrutura de data frame, porque para algúns códigos necesito que as variables teñan estrutura de data frame. Entón agora xa podría empezar cos cálculos. A estimación faise co comando hclust, é un comando de R básico. Hai que indicarlle a distancia que usamos, mas ben hai que facer o cálculo. Poñemos a variable o obxecto que as variables que queremos usar, medimos as distancias entre esas variables. Se o facemos así dá a distancia por defecto, que é a euclidia, e aplicamos un método. Eu uso guard. En R hai guard de 2 tipos, de e de 2, que realmente non sei cal é a diferencia, e podría usar outro. Podemos ver os distintos métodos que a axuda de hclust. Guard de e de 2, single, completa, promedio, McQuitty, que non sei que, nunca o sei, mediana e centroide. Podes usar calquera destas, simplemente sustituindo. O método da mediana, pois colleríades e cambiaríadelo aquí. Pero de momento conformámonos con guard. Ben, teño aquí colocado xa as variables tipificadas. Xa que o teño feito, cambio. Executo e en principio non se ve nada. Para enterarse do que nos fixo, pois o apropiado é facer un dendrograma. E aquí xa vemos o que nos propón como división ou como agrupamento. Podemos ver como os dos últimos grupos están formados por todos os valores de aquí para a esquerda e de aquí para a dereita. Tres grupos sería separando o grupo grande, estes 4 por un lado e o resto nun grupo, e así sucesivamente. Con cantos grupos nos quedamos? Pois o criterio é mirar os saltos. Neste salto pasa de 2 grupos para 1. Neste salto pasa de 3 grupos para 2. Vemos que en comparación o salto de 3 para 2 é maior. Por lo tanto, o lógico sería parar aí e non seguir hasta de 2 para 1. Podríamos quedar con 3 grupos. De 4 para 3, o salto é moi pequeno, é este. Pero de 5 para 4, o salto é realmente grande. Aquí é onde se xuntan
de 5 para 4. Entón, esta altura de unións son as que teremos que analizar. É un pouco complexo velos así, por eso teño unha función preparada que me conta as 14 últimas alturas e distancias as que se uniron. Aquí xa vexo que a maior unión é con 5, a maior distancia, despois con 3. Calquera das dúas serían interesantes, pero o máis lógico en principio serían a de 5. Como se ven nun dendograma? Tamén hai unha función preparada aquí en principio está para 3, 5 e 7. Neste caso solamente son 3 e 5. Entonces isto é o que teño que comparar. Antes confundíme no salto de 5. O salto de 5 separa 1, 2, 3, 4 e 5. E 3 separa 1, 2 e 3 grupos. Ben, a pesar de que sería máis apropiado de 5 saltos, 5 grupos, perdón, como é un exemplo, por simplicidade na explicación voume quedar con 3, é o único motivo. Entón entro, xa unha vez decidido que resultado quero, de todas formas podría seguir cos dous e ir analizando para ver cal me dá resultados máis interesantes. Agora, como se interpretan os grupos? Podo verlo en función das variables, cun diagrama cunha matriz de dispersión, que é unha colección de diagramas de dispersión. Con este comando, aplicado ao obxecto, pois pido yo para 3 grupos. E aquí o teño. Que hai que buscar aquí? Aquí hai que buscar en cal destas gráficas aparecen máis claramente separados os grupos. Penso que esta da esquina. Esta da esquina ten no eixe Y curtose e no eixe X beta. O grupo verde, que é o grupo 3, son 4 elementos que tenden a ter máis curtose que os demais. Mentres que os grupos 1, o negro, e o 2, vermello, sepáranse por beta. Os que teñen curtose baixa e non teñen beta pequeno son o grupo 2, e curtose baixa e beta grande o grupo 1. De todas formas, mirando tamén a simetría, o que se observa é que hai os grupos 1 e 2, o que teñen é a simetría baixa en valor absoluto, mentres que os que teñen moita simetría ou positiva ou negativa son tamén do grupo, son os do grupo 3. O grupo 3 combina máis curtose e asimetrías distintas de 0. É a información que podemos sacar de aquí. Despois podemos complementar con outras variables para ver que variables nos axudan a distinguir os grupos, pero iso será dentro de outro vídeo. Isto que fixemos aquí ás veces pode ser máis liado con moitas variables e pode ter unha aproximación usando os centroides. Os centroides son un vector de medias aritméticas e calcularía a media aritmética de cada variable en cada grupo e despois faría comparacións. Isto é para que teña unha salida algo máis presentable. Vemos aquí que o clúster 3 ten unha curtose media máis alta, unha simetría media tamén máis alta,
e unha beta, digamos, baixa, está ao nivel do grupo 2, mentres que beta é o que distingue o grupo 1. O grupo 2 ten unha posición intermedia, bueno, ten beta baixa e cortose baixa tamén. Son as peculiaridades que se poden ver usando os centroides. Combinaríanse de todas formas as dúas informacións. En caso de necesidade tamén se pode intentar observar as variables en diagrama de dispersión 2 a 2. Sería, por exemplo, posso facer directamente a partir de aquí. Colocando podrías facer cas variables tipificadas, igual que aquí atrás, pero de momento parece máis interesante facelo cas propias variables. Creo un data frame que conteña os valores das variables e os grupos aos que pertenecen. Os grupos apareceron aquí ao realizar este plot. Este comando está preparado tamén para extraelos. Podes mirar o código das funcións se queres facer co código directo de R, pero aquí, por abreviar, facémoslo así. Ben, variables, grupos, usamos isto como data frame, como variable x curtose, como variable y beta, e separamos os puntos por cores con grupos. Diagrama de dispersión, isto que fai é dar uns certos tonos de color e un aspecto. Isto xa é o que vimos antes. Aquí posiblemente será máis claramente curtose máis alta e beta máis baixa. Podo facer outro se quero ou se me interesa. Por exemplo, con asimetría e beta. De todas formas, sería redundante, puesto que con esta información xa se ve bastante ben. Asimetría e beta, volvo a ver, asimetrías con valores baixos e asimetrías con valores altos. E a beta separando os grupos 1 e 2. Ben, non sei se é necesario, pero pode ser interesante, hai quen lle gusta máis, facer a monte de dispersión con ggplot. Hai este paquete, que creo que xa carguei ao principio, e hai o inconveniente de que se necesita máis de un individuo. E necesitase darlle un data frame con datos reales, os que me interesen. Reales, como ben viña dicindo. Tarda un pouco. Isto é a información de que estaba tardando. Entón, temos os diagramas de dispersión, temos un histograma para cada unha das variables, un diagrama de barras, número de elementos de cada grupo e como se están comportando os valores. O grupo azul, o 3, máis curtose, menos asimetría, excepto un punto, e en beta tende a ser baixa, excepto un punto tamén. E beta é o que distingue os grupos 1 e 2, é o que máis os distingue. Ben, pode ser redundante cas demais gráficas que fixemos, pero tamén pode ser interesante se non lle demasiado. Isto ás veces non queda moi claro, pero sempre pode ser interesante. Ben,
a validación non imos facer. En principio habría que separar dous grupos ou probar outros métodos e ver o tipo de grupos que forman, a ver se son estables, pero eso ímolo pasar. Finalmente, para se eu quero facer un análise destes grupos e interpretalos usando outras variables, por exemplo, o volumen, se o feito de que sean grandes ou pequenas influen nos grupos, o nivel de retornos que tuveron. Entonces, vou no guardar, en vez de seguirlo ahora, gardo e fago máis tarde. Máis tarde, que podría ser a continuación, pero con outro código. Ben, creo un data frame no que gardo as variables que usei, os grupos que me saíron, e as variables auxiliares para analizar. Todo nun novo data frame que gardo no ficheiro rdata. E isto é todo.